Galicia afronta unha temporada de alto risco de incendios. Hoxe o nivel é extremo nalgunhas zonas da provincia de Ourense. As condicións meteorolóxicas poden favorecer lumes máis intensos, voraces e, polo tanto, máis difíciles de extinguir. Está prohibido facer calquera fogueira no monte e os traballos con maquinaria só están permitidos con autorización expresa. Hai máis días ao ano que se dan estas circunstancias, entonces hai máis a xanela de oportunidade amplíase. Hai máis días no que calquer chispa, unha cabicha ou un incendiario que quere provocar un incendio ten máis facilidades, máis días. A calor, temperaturas por riba dos 30 graus, saúdos, que tal, boas tardes, incrementa o risco de incendio e a falta de chuvia tamén obriga a case 200 concellos galegos a tomar medidas. Restrínxese o consumo de auga, dende non regar os xardíns, non encher piscinas ou non lavar o coche e mesmo xa cortes de auga pola noite. Afectan, ollo, a 1 millón de galegos. A cesta da compra continúa encarecéndose. A OCU calcula que os alimentos son xa un 35% máis caros que hai pouco máis de 3 anos. E os expertos advirten do risco de pedir créditos para financiar as vacacións. O uso de tarxetas de crédito e préstamos para pagalas é cada vez máis habitual. Según a Sufin, un 17% de consumidores recorre a esta opción. O goberno español comeza a aplicar hoxe controis fronteirizos a viaxeiros procedentes de Italia. Isto sucede tras a negativa de Giorgia Meloni a restablecer o espazo Schengen con España, mentres en Ceuta continúa a crise humanitaria con 1.300 menores pendentes de acollida. É un dos festivais do deporte urbano máis importantes da península. O Marisquiño está en marcha. Na praia de Samil todo é actividade. Hai turistas que se achegan estes días a Vigo, sobre todo para ver as competicións de skate e BMX, que son as actividades que atraen a máis seareiros. Comezamos xornada marcada polo alto risco de incendios en boa parte de Galicia. O risco de incendios é extremo na zona da montaña de Ourense e moi alto en case toda a provincia e tamén no sur de Lugo. Isto quere dicir que neses puntos os lumes que se xerasen serían aínda máis intensos. Este mapa vais actualizando diariamente segundo estas variables: o tempo que leva sen chover, a velocidade do vento e tamén as altas temperaturas. Condicións que están presentes nas últimas semanas en Galicia e que fan do monte unha auténtica polvoreira. Daí a importancia das medidas de prevención contra os lumes forestais. Iria Soengas. Si, de feito, a Xunta estableceu ata o final do verán unha serie de normas que se aplican naqueles concellos en que o índice diario de risco de incendio é moi alto ou extremo. Medidas como limitar os traballos con maquinaria agrícola e forestal nas horas centrais do día, salvo naqueles casos en que se conte con medidas extra de seguridade, como poden ser ter vigilancia ou contar con medios de extinción, como tanques de auga, extintores ou batelumes. Tampouco está permitido o uso da pirotecnia en zonas forestais, facer barbacoas no monte e mesmo circular con vehículos a motor naquelas zonas máis sensibles, porque toda a precaución é pouca, tendo en conta que no estado actual dos nosos montes a máis mínima chispa pode provocar un incendio con consecuencias devastadoras. Con veráns cada vez máis longos, cálidos e secos, as masas forestais perden humidade e o risco de incendios é máis elevado e mantense durante máis tempo. Hai máis días ao ano que se dan estas circunstancias, entonces hai máis a xanela de oportunidade amplíase. Hai máis días no que calquer chispa, unha cabicha ou un incendiario que quere provocar un incendio ten máis facilidades, máis días, máis probabilidade de que este inicio vaya adiante, prospere. Ademais, os lumes que se producen nestas circunstancias son moito máis virulentos. Fan que os incendios sean máis virulentos, cunha velocidade de propagación moi alta, unha disponibilidade no territorio moi amplia, continuidade. Todos estes lumes avanzan con perímetros moi grandes, de kilómetros, con lapas moi virulentas, entonces provocan que sea moi complicado de extinguir. Por eso se fala a veces de fora de capacidade de extinción ou incendios de sexta xeración. Malia que está demostrado que máis do 70% dos incendios que se rexistran en Galicia son intencionados, tamén hai unha porcentaxe de lumes que se orixina por neglixencias ou descoidos que podemos evitar. Primero, no hacer nada de fuego ni nada que pueda
y sobre todo también no dejar ningún resto de basura y suciedad, porque eso igual a la larga puede provocar un incendio. Todo lo que sea no hacer fuegos en el campo, cigarrillos, no sé, un cristal que pueda producir una llama, evitarlo. Sentidiño. Con cuidado e sentido común todos podemos poñer da nosa parte para evitar que os nosos montes sexan pasto das lapas. Por certo que na provincia de Ourense, risco moi alto de incendios, e nova de última hora, no concello de Baltar hai activo un incendio forestal, hai varios medios de extinción traballando xa na zona, que están loitando contra o lume e tamén contra a calor que vai estar hoxe moi presente, sobre todo nesas zonas do interior. O risco, como dicíamos, é moi alto e ali vanse superar os 30 graus. Laura Álvarez. Sí, Ourense será un día máis a cidade máis calorosa de Galicia, cunha máxima que podería chegar aos 34 graus ou superalos, como xa pasou onte, non só en Ourense, senón noutras localidades da provincia como Vilamartín de Valdeorras, Arnoia ou aquí mesmo, en Verín. O contraste é grande se comparamos a previsión de hoxe para Ourense, eses 34 graus, cos 25 que se agardan noutras cidades como Vigo ou A Coruña. Roldarán os 26 en Pontevedra e Ferrol. Aquí no interior de Galicia, nova xornada de altas temperaturas nun verán que semella non precisar descanso. Grazas, Laura. Con estas previsións, a seca segue preocupando, moitos concellos toman medidas e hai case 200 en situación de prealerta. Un deles onde está Demetrio Morenza. Sí, Leiro é un deses concellos que se ve afectado precisamente pola escaseza de agua. De feito, xa houve vivendas e núcleos poboacionais que sufriron restricción nestas últimas semanas. Chámase a concienciación dos consumidores, porque xestos tan sinxelos como este, abrir simplemente a billa dunha fonte pública ou dunha casa particular, si se repite constantemente, e lembremos que Leiro aumentou 30% o seu número de habitantes nos meses de verán, fai que poboacións que están a máis altura non reciban a agua con suficiente forza para poder abastecerse. Por eso, dende o Concello se pide ese uso razonable, non regar, non encher as piscinas e non lavar coches, por exemplo, xa que eso vai en detrimento daqueles veciños que teñan a situación xeográfica máis delicada para poder recibir auga en condicións. Non parece que as chuvias previstas para esta fin de semana vayan paliar a seca que leva vivindo o país nos últimos meses, porque as precipitacións van ser escasas e a próxima semana as temperaturas altas volverán ser a tónica dominante. Con estas circunstancias, a lista dos concellos en situación de prealerta é cada vez maior. Os últimos informes oficiais indican que son agora mesmo 74, aínda que dentre eles, algúns pasaron de estar en situación preventiva a crítica. Unha das comarcas máis afectadas é a do Ribeiro, e dentro dela a do concello de Leiro é das máis delicadas. Xa non só pola escaseza de precipitacións, senón tamén polo aumento de poboación que este municipio experimenta no verán e que provoca que a auga non sexa suficiente para ese incremento da demanda. Cando cortaron da outra vez, sí que notei que non te podes nin duchar, porque levantaste, vas a duchar e non bota. Faltou el agua outra vez, e unos cuantos días, e despois la daban por la mañana, creo un pouco, e por la tarde outro pouco. A situación obrigou o Concello a sacar un bando municipal restringindo o consumo e a pensar xa en medidas alternativas pros núcleos onde a situación é máis complicada. O núcleo máis afectado é a parroquia de Serantes porque necesita un doble bombeo, está bastante alta, entonces necesita un doble bombeo, teñen, pois unha lágrima de agua polas mañás cando disminuye o consumo e estamos valorando o meter auga con cisternas. Na conca do Miño-Sil, os ríos rexistran case a metade da auga que noutros anos por esta época. E na demarcación Galicia-Costa rexístrase a ocupación de encoros máis baixa dos últimos 15 anos. Unha situación que afecta xa o día a día de máis dun millón de galegos. O estado de prealerta é porque hai moitos ríos en ambas as dúas concas que o seu caudal comeza a ser preocupante e, por suposto, tamén o é nos encoros galegos. Agora mesmo a auga encorada é superior ao 68%, este dato está 2 puntos por baixo o da semana pasada. A Xunta chama a calma, pero moitos concellos xa toman medidas e, como viamos, limitan o consumo. Con todo, prevese que a chuvia chegue ao longo desta xornada, dun xeito feble que non vai aliviar a situación. En puntos costeiros hoxe é unha xornada cativa de praia, non? Xoan Pereira. Non se presenta un día completo de sol porque os pronósticos meteorolóxicos avanzan que ao longo da xornada deste sábado vai aumentar bastante a presenza de nubes, predicións que mesmo apuntan que no treito final do día
poida caer algunha pingueira que aguantarán tamén nas primeiras horas do domingo. Tampouco é que a temperatura sexa moi alta para a época, porque se move entre os 19 graus de mínima e os 26 de máxima. Con todo, non é pouca a xente que se achega ás praias para aproveitar estas primeiras horas de sol mentres aguante no ceo. Grazas, Xoán. Cada vez máis familias endebedanse para poder gozar das súas vacacións. Os créditos que se piden nesta época do ano están aumentando. Os expertos advirten do risco polos altos xuros que despois hai que pagar. Os cartos sinxelos, fáciles, saen caros. Segundo a Asociación de Usuarios Financeiros en España, un 17% de viaxeiros ten previsto contratar as súas vacacións a través de créditos persoais de consumo, microcréditos rápidos e tarxetas de crédito con altos xuros. Son cuotas moi pequenas, pero que se pagan durante un período de tempo moi longo. E ademais isto conleva que estamos pagando xuros e pouca amortización do capital solicitado. Además, os xuros dispáranse hasta un 18%. Cuando va a pedir el préstamo, cierra los ojos, ve la playa, ve el paseo, ve las buenas comidas y todo lo demás, y no ve el resto, no quiere ver el resto que viene después, que es pagar todo eso. Segundo os expertos, a baixa capacidade de aforro das familias levalles nalgúns casos a caer neste tipo de endebedamento para ir de vacacións. Outro produto que tamén se está comercializando que poden ser os microcréditos ou os créditos rápidos, que aquí incluso pode haber abusos no que sería xa non xuro, sino a TAE, que pode chegar hasta un 300% a hora de devolver o capital solicitado. Hai cousas máis importantes que endeudarse por unhas vacacións. Collería as vacacións que poida permitirme. Si podo aforrar e irme onde poda. Moitos pensan só no que van desfrutar nas súas vacacións soñadas, pero teñen en conta as consecuencias económicas posteriores? Non saben ou non pensan no que se meten e despois están aí pagando os xuros. Se un quere disfrutar de algo de vacacións e non pode, pois terá que pedir en algún sitio, despois xa pagará como poda. O importante é planificar as vacacións con tempo, comparar prezos e calcular ben o que imos ter que pagar despois en xuros e durante canto tempo. Pois é probable que a situación económica inflúa tamén no feito de que moita xente leve a comida envasada á praia, aínda que pesan tamén outras razóns nun hábito cada vez máis frecuente. Baixo boa parte dos parasoles hai unha neveira ou unha bolsa térmica en que se garda a comida do día. Os motivos para almorzar, xantar ou merendar na area son diversos e cada un ten o seu, económicos ou por costume, aínda que a maioría confesa que é por comodidade, para estender o máximo posible a xornada de praia. A comida os fines de semana, que cando podemos, por comodidade, para non ter que andar movendo o coche, buscar outra vez para aparcar, pero bueno, hoxe pillou-nos un pouco así de sorpresa e traemos solo a merenda. Sim, para passar o dia até o máximo de tempo possível. Trazemos um lanche, assim, mais composto, para almoçarmos na praia para aproveitar o dia e depois jantamos em casa. Hai quen incluso trae a comida por ir a un menú seguro. Também porque as crianças são mais esquisitas e às vezes podem não gostar da comida daqui, então trazemos de casa coisas que eles gostam. Noutros casos o que pesa é a tradición. Familias enteiras que transportan a despensa para un xantar en grupo, un costume moi arraigado entre os portugueses que visitan Samil. Sós, croquetes, conchinhas de frango, bolinhas de alheira, presunto, melão, pudim, queijo, fiambre, vinho, que não pode faltar, cerveja, sumo, água, termossos, azeitonas, muita coisa. Non hai unha normativa que proíba comer na praia, só que os alimentos se conserven frescos e, sobre todo, por favor, que non se deixen residuos. Pois sexa para comer na praia ou para comer na casa, os consumidores nótano cada vez que pasan pola caixa. A cesta da compra continúa encarecéndose. A OCU calcula que os alimentos son xa un 35% máis caros que hai pouco máis de 3 anos. O indicador adiantado do IPC sitúa a inflación de xullo no 3,5%, 3 décimas máis ca en xuño. Unha evolución que os consumidores notan especialmente ao facer a compra. Se ha disparado todo, por ejemplo, la fruta y las verduras, muchísimo. Y bueno, que son productos además de consumo habitual y esto lo que hace es empujarnos a comprar ultraprocesados. Antes con 50 euros llegabas al súper 3 días y ahora casi es cada 2 días a diario y si quieres comer fresco y sano tienes que pagar un precio muy alto.
O prezo da cesta da compra da Organización de Consumidores e Usuarios medrou medio punto en xullo e xa custa ao redor de 320 euros, preto do máximo rexistrado en abril. O peixe lidera as subas. El pescado ha subido, antes yo compraba mucho salmón e ha subido el doble. Baixa un pouco o tema do tamaño e intenta buscar pois cousas máis asequibles. Se non lle encaixa unha cousa, levan outra. Non traen unha idea fija. En concreto, as sardiñas encarecéronse case un 18%. Tamén subiron as froitas e as verduras de temporada, os pementos verdes, por exemplo, un 8%. Nas carnicerías o incremento foi máis moderado, pero os prezos continúan elevados. O que máis encareceu a mellor foron as chuletas de ternera, o solomillo. O panorama anima aos consumidores a buscar fórmulas para conter o gasto. Intento comprar día a día para maximizar lo que compro y no dejar que se me estropee nada. Yo utilizo mucho una marca blanca que tienen aquí, en este supermercado, porque es más barata y es igual. Segundo a OCU, os alimentos son agora un 35,5% máis caros que hai 3 anos. As vacacións tamén encarecen os combustibles. Enche o depósito nas estacións de servizo xa custa 15 euros máis que hai un mes. O prezo do diésel está prácticamente igualado da gasolina e os usuarios elixen estacións de servizo onde están máis baratos os prezos. Dende comezos do verán, o diésel subiu preto dun 15% e a gasolina un chisco menos un 10%. A DXT intensifica os controis de velocidade nestes primeiros días de agosto, coincidindo cunha das épocas con máis desprazamentos por estrada. Os controis céntranse sobre todo nas vías convencionais e en treitos con alta concentración de accidentes. Este control de tráfico na estrada AC544 no concello de Negreira forma parte da campaña especial de vixilancia da velocidade que comezou o 3 de agosto. Estos dispositivos suelen ser cortos en tiempo porque a las redes sociales se sabe todo. Son carreteras convencionales, velocidad genérica y se suelen buscar tramos de que haya mayor concentración de siniestros. 15 minutos despois de comezar o control, circulan por aquí máis de 100 coches e ningún deles supera o límite permitido de 90 km por hora. Levamos uns 120 coches controlados. Bueno, en principio de momento non hai ningún que caera. Normalmente é un punto donde realmente suelen caer altas velocidades, pero bueno, de momento os coches os condutores dos vehículos respetan o que é o límite. Velocidade del Tesla 119, velocidade a 106, 106. As primeiras multas por exceso de velocidade prodúcense pouco despois. Circulaba a 113 km/h, vale. Cosas que pasan. Había un coche que parou allí delante de nosotros un pouco. Tiramos allí para adelantarlo e ala. Viña con un pouco de prisa, colleron a 106, un tramo de 90 a pagar 50 euros. Cada ano, alrededor de 300 persoas falecen en sinistros nos que se circula a máis velocidade da permitida. Pues sí, el año pasado, si no recuerdo mal, creo que es un 22%. Sigue siendo mucho. Segundo os datos da DXT, o 60% dos condutores admite que circula a máis velocidade da permitida. Os controis desta campaña especial van continuar ata este domingo. As obras de reasfaltado na autovía 6 obrigan aos condutores que se dirixen a Meseta, estamos en época de moitos desprazamentos, a desviarse dende o Concello lucense do Corgo pola Estrada Nacional durante 50 kilómetros. Isto implica atravesar núcleos de poboación que ralentiza a circulación cando hai transporte pesado. A altura do Concello do Corgo, os conos na autovía indican aos condutores que van cara a Madrid que se teñen que desviar. Para os camioneros unha injusticia, porque se fan por tramos, me parece bien, pero resulta que coges y vas de aquí a Piedrafita. A nosotros nos cuesta el viaje 40 minutos más. No sabíamos absolutamente nada de que estaba cortada la carretera y es un atraso bastante considerable, porque además me parece que son unos cuantos kilómetros. Por un lado bien, porque mejora el tema de la circulación, pero en esta época del año muy mal, porque hai mucha afluencia de tráfico. Ao seu paso por Baralla, ocasionalmente prodúcense retencións. O tráfico vai lento e pese a que atravesa varias localidades, apenas deixa ganancias. Bastante tráfico, sí, pero normal, si se quer arreglar. Me parece normal, por algún lado hai que pasar. Non podemos cruzar, se non hai pasos. Mira, tú fíjate aí, hasta aí, como é posible? Se estamos, hai veces que estás un rato, nadie para. Mesma situación vívese en Becerreá.
Os condutores botan de falta máis planificación. El tramo de conexión de la autovía con la nacional está muy mal asfaltado, es lo único. Pero claro, si luego va a ser una mejora con el tiempo, pues mejor. Antes de haber empezar las obras, tenían que haber pintado bien desde la salida del Corgo hasta la incorporación, porque de noche no se ve nada. Hai que ir ata Pedrafita para volver coller a autovía cara a Madrid. Son case medio cento de kilómetros os que hai que recorrer por Estrada Nacional. Unhas obras na autovía que meten por fases e que teñen por objetivo mellorar o firme. Detémonos agora na doazón de sangue porque o Sergas volve a facer un chamamento. Hai varios grupos que teñen as reservas baixas, son o A positivo e o B negativo, nestes especialmente urxe que se realicen doazóns. E tampouco se baixa a garda no A negativo e no B positivo. O resto de existencias non teñen problemas. Aínda así, ao día son necesarias, xa saben, 500 doazóns de sangue, un xesto moi sinxelo e tamén un dos mellores agasallos. Ben, e o luns saberanse os resultados da PCR que se lle vai facer o turista con antivirus que permanece illado na nosa comunidade. Polo momento non presenta síntomas, tampouco os dous contactos que viaxaban con el e que terán que cumprir unha cuarentena. O goberno galego asegura que o risco de contagio é mínimo. A fortuna recalou nas últimas horas en Verín, ali o sorteo da Bonoloto deixou un premio de 1.215.000 euros. Do afortunado ou afortunada nada se sabe polo de agora, só que o premio millonario chegou cunha aposta de tan só €1. Deste xeito espertaba hoxe Verín, cunha boa nova en forma de premio da Bonoloto. 1.215.000. Bueno, estupendo. Ojalá que lle tocara a quen lle fai falta de verdad. Exactamente. A administración encargada esta vez de repartir a sorte foi a número 1 de Verín. Era un boleto de Bonoloto de €1, que son 2 columnas, e que é o mínimo que se pode xogar. Por €1 que saques 1.215.000 euros, creo que non hai nada máis rentable que eso. No momento que o das, levas unha satisfacción que ayer prácticamente non dormín de noite, fíxate. Atopar o afortunado ou afortunada é complicado, ter o boleto gañador aínda máis. Pero eso non quitaba ningún chisco de ilusión os que hoxe xa chegaban ata aquí a probar sorte. Anoche ya lo vi en el teléfono, el sorteo, y no me tocó nada, ni reintegro. Pero bueno, hai que insistir. Oye, a suerte a calquera lle pode tocar. E malia que estes días son moitos os que están aquí de paso polas súas vacacións, entre a veciñanza gardan a ilusión de que a sorte fora dobre e o premio quedara na vila. Por suposto, claro, en beneficio da comarca, iso sempre é positivo, claro, para todos. Sí, me alegrei moitísimo, así que os disfrute con salud, que é moi importante tamén. A falta de premios, o importante, din, é manter a ilusión intacta e confiar en que a fortuna volte a Verín máis pronto que tarde. O dispositivo especial de seguridade que pon en marcha a Garda Civil de cara a eclipse do mércores vai reforzar a seguridade, a mobilidade e a protección do medio. Os axentes estarán vixiando os principais puntos de observación por terra, mar e aire. Na provincia da Coruña, a Garda Civil centrará os seus equipos nos miradoiros dos concellos onde a eclipse será total, principalmente nos costeiros, onde se prevé unha maior concentración de espectadores igual que na Mariña. En Ourense, un operativo de 200 axentes vixiarán o tráfico e o Seprona supervisará a protección do medio natural. Insisten en extremar as precaucións nestes espazos. Nuestras recomendaciones son claras: planificar los desplazamientos con suficiente antelación, evitar hacer desplazamientos innecesarios y seguir en todo momento las indicaciones de los agentes y de los servicios de emergencia. Ben, a 4 días da eclipse xa podemos ir albiscando como estará o ceo na xornada do mércores. Estamos acompañados por unha das nosas mulleres do tempo, Noelia Rodríguez. Vemos neste mapa, o mapa do día do mércores 12 de agosto, vemos por aí algo de nubes. Iso que supón? Bueno, hai que estar moi pendentes desa circulación do vento do norte porque o certo é que temos influencia anticiclónica e, polo tanto, o anticiclón vai a traballar con intensidade para que as nubes vayan indo a menos, pero ten en contra ese vento do norte. Que quere decir isto? Pois que ese vento do norte trae percorrido marítimo e non se pode desbotar que contra, segundo se vai acabando o día, segundo vai sendo a hora do eclipse, pode ir achegando algunha ca outra nebulosidade cara a eses puntos da costa tamén da Mariña, puntos como en Ortegal, e mesmo a
zona de Malpica. Tamén é certo que aínda quedan 4 días, tamén o anticiclón aínda pode coller máis folgos e esas nubes pois quedar prácticamente en nada, pero a día de hoxe o vento do norte pode meter nubes para a xornada do día 12 o día do eclipse. Queda pouco tempo, Noelia, pero esas nubes, de seren baixas, dificultarían a visión. Sí, un pouquiño sí que dificultaría, pero o certo é que estamos pois moi positivos porque temos un anticiclón que en principio vai a ser bastante potente, que se vai a colocar ao norte peninsular e polo tanto pois agardamos que con eses folgos que vai a coller se ten pois máis de 1025 milibares, pode chegar a 1030, pois é probable que ese vento do norte ao final non teña os folgos suficientes como para morear esas nubes e estragarnos a xornada que estamos esperando con tanta morriña, non? E con tantas ganas, é un feito histórico que non podemos perder en Galicia e máis tendo en conta que temos o mellor sitio para poder velo. Moitísimas grazas, Noelia. Falábamos dunha cita histórica, agardamos que así sexa e aínda queda tempo, pero véxase moito ou pouco o que ese día hai que utilizar sí ou sí e unhas lentes homologadas. Os expertos advirten de que eclipse debe verse só por unhas lentes certificadas que cumplan a normativa ISO e teñan o marcado CE. Deben manterse postas durante todo o fenómeno, podendo tan só retiralas no momento total de escuridade. Non serven nin as lentes convencionais, nin radiografías, nin CDs, nin filtros tampouco caseiros, ollo. O dano da vista é irreversible. Que non, mujer. Madura na retina que é irreversible e pode afectar de forma permanente a visión. Poden aparecer síntomas como visión borrosa, visión de líneas ou formas torcidas, visión de zonas negras no campo de visión. E o problema desto é que poden non aparecer no momento en que se produza a lesión, pode aparecer horas ou días máis tarde, polo que hai que ter moito cuidado con isto. Moito ollo e sempre seguir as recomendacións dos expertos. Ben, outro xeito de achegarnos estes días ao mundo das eclipses, como presaxios, como castigo dos deuses ou como sinal de salvación, é o cinema. A aliñación do Sol, a Lúa e a Terra foi capturada por unha cámara cinematográfica por primeira vez hai pouco máis de 126 anos. Foi un inventor e ilusionista británico que primeiro filmou este fenómeno astronómico en Carolina do Norte. Desde entón, o Sol, a Lúa e a Terra aliñáronse no cine con diferentes finalidades narrativas. En febreiro de 1961, un eclipse real serviu de escenario para gravar a crucifixión en Barrabás. E no 68 anticipaba un cambio trascendental na humanidade. Chegaba a era da intelixencia. Era 2001, un odisea do espazo. The eclipse has begun. As portas ao inferno abríanse en Hellboy con motivo de eclipse. E en Apocalipto, o seu protagonista conseguía a salvación cando ia ser decapitado. Só un día sen noite e unha noite sen día pode romper a maldición dos protagonistas de Lady Falcón para poderense ver. E en Eclipse Total, a adaptación da novela de Stephen King, a escuridade esclarece a verdade e a xustiza contra os abusos sexuais. En las culturas primitivas se creía que lo que ocurría en el cielo era un reflejo de lo que ocurría en la tierra. Por eso se creía también que durante los eclipses la oscuridad reinaba por encima de la luz. Son só algúns dos filmes cos que anticiparnos o que pode chegar en só 4 días. ¿Quieres hablar con alguna de nosotras? ¿Lo has movido tú? O 12 de agosto esta casa, xa saben, ofreceralles unha programación especial para seguir este acontecemento histórico. Faremos unha cobertura especial dende o Faro de Mera en Oleiros e dende Ribadeo tamén. Haberá tamén conexións, por suposto, coas 4 provincias galegas para ver como están vivindo esta eclipse cita histórica. Ben, a actualidade tamén nos leva a estar pendentes dos lumes en España. En Huelva, o incendio que afecta a localidade de Niebla segue fora de control pola inestabilidade que provoca o vento. A UME traballa na zona para axudar a controlalo. A superficie queimada en España a estas alturas multiplica a registrada o mesmo período do ano anterior, alrededor xa preto de 250.000 hectáreas. España lidera o número de lumes por detrás, sitúanse Italia e tamén o país veciño Francia.
Era unha nova que lles comentábamos antes de última hora, que aquí en Galicia tamén temos un incendio forestal activo, está no concello de Baltar e o lume xa queimou algo máis de 20 hectáreas. Para a súa extinción mobilízanse desta hora 2 técnicos, 5 axentes, 7 brigadas, 5 motobombas, 2 PAS, 4 helicópteros e 6 avións. Lembren que nesa zona, o levamos vendo durante o telexornal, o risco de incendio é moi alto. A Consellería de Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, o que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. E tamén incendios no norte, no centro de Portugal. Varios lumes foron controlados ao longo desta noite, pero o risco é elevado ou moi elevado en prácticamente todo o país. Brais Suárez. Pois sí, esta noite máis de 300 bombeiros conseguiron apagar os lumes que ameazaban ata 4 vilas no distrito da Guarda, no oeste do país, sen lamentar danos persoais. A alta efectividade de extinción na primeira intervención está a marcar positivamente o verán, pero este ano xa é o terceiro peor nunha década en área ardida. Esta fin de semana, máis de 60 concellos no norte, centro e sur de Portugal están en máxima alerta por posibles lumes e case todo o resto do territorio continental permanece en condicións de risco elevado pola baixa humidade relativa e as altas temperaturas con máximas de 38 graus no sur. Nestes días entrou en fase de proba tamén un novo sistema de inteligencia artificial para combater os incendios. Grazas, Brais. A Policía Nacional detivo en Madrid a 57 persoas, un importante golpe a unha organización criminal internacional dedicada ao tráfico de hachís e marihuana. Incautáronse de máis de 10,5 toneladas de hachís. A operación logrou desartellar unha rede que introducía a droga procedente de Marrocos a través das costas españolas para trasladala posteriormente por estrada ata Madrid. Dende a capital, a organización almacenaba e distribuía a mercadoría a outras provincias españolas e mesmo a distintos puntos de Europa. Desarticulado una de las mayores organizaciones criminales que estaba asentada en España, dedicada al tráfico de sustancia estupefaciente, especialmente hachís. La droga llegaba desde Marruecos por las costas españolas y la transportaban hasta Madrid para su custodia. A crise migratoria dá hoxe outro xiro. O goberno español comeza a aplicar este sábado controis fronteirizos a viaxeiros procedentes de Italia. Isto sucede tras a negativa de Giorgia Meloni a restablecer o espazo Schengen con España. Mentres, en Ceuta continúa a crise humanitaria con 1.300 menores pendentes de acollida. España responde coa mesma moeda a Italia. Os controis fronteirizos están operativos desde este sábado pros viaxeiros procedentes de Italia. Afecta aos italianos, sobre todo, pero non só, tamén os nacionais de outros estados que viaxen desde o país trasalpino. En principio, mañá de normalidade con escasas comprobacións. Normal. Deu non fare paxe. Nos aeroportos os controis centraránse nos que teñen maior tráfico con Italia. Madrid, Barcelona, Málaga, Sevilla, Valencia, Alacante, Palma e Ibiza. En principio, quedan a marxe os 3 galegos. A medida estará en vigor ata o 7 de setembro se Italia non cambia de postura. Mentres, en Ceuta, centos de persoas que cruzaron o mar hai uns días amoréanse na praia do Trampolín. Médicos do Hospital Público Ceutí e voluntarios de Onegués atenden os mancados, pero non dan abasto. Este mozo, Acedín, di que ven buscando unha mellor vida porque Marrocos non hai boa e asegura que nadou durante 7 horas para chegar a Ceuta. Este outro rapaz, Usama, conta que ten feridas nunha man tras a travesía a nado e que estivo a piques de morrer. Levaba 3 anos tentando entrar en territorio español. Os aquí concentrados insisten en preguntarlles aos xornalistas que vai pasar coa súa situación. E mentres, a ministra de Infancia, Sira Rego, reuníase esta mañá co presidente de Ceuta para analizar a situación dos menores non acompañados. O rei Felipe VI visitará Ceuta, aínda que non se coñece exactamente cando, comentou no co presidente da cidade autónoma antes de viaxar a Colombia. Felipe VI estivo en Cali acompañando o novo presidente do país cafeteiro, Abelardo de la Espriella, na súa toma de posesión. Foi unha viaxe curta porque o monarca xa está de volta en Mallorca. E imos agora ata os Estados Unidos. Fíxense nestas imágenes. Alí en Idaho, a comunidade está conmocionada polo tiroteo nun restaurante de comida rápida de Twin Falls que deixou 3 mortos e 7 feridos. Estas imaxes difundiunas hoxe a policía, unha policía que segue investigando o motivo. A policía e os axentes confirmaron que o agresor de 24 anos actuou só e morreu tras dispararse, mentres que a intervención dun civil armado e dun axente fora de servicio foi clave para evitar unha traxedia maior.
O incidente ocorreu a só 8 días de apertura do restaurante nunha zona que congrega habitualmente a centos de persoas. O caso Andic, o da morte do fundador de Mango, pola que investigan o seu fillo, entra agora nunha fase complexa na busca de conclusións. Todo mudou tras a declaración da intérprete da psicóloga sobre a ruta extrema que facían como terapia na natureza. Un tratamento que non é novo, con máis de 60 anos de análise, e que hoxe coñecemos como funciona. O estrés do día a día lévanos a vivir con presa, moitas veces en modo automático desconectados dos ritmos da natureza. Daí a importancia de parar e volver ás orixes para recargar baterías. Que en vez de facer as sesións en consulta, facémolas nun bosque, ímonos a escalar ou a carón dun lume. Non? E isto permite que a persoa moitas veces tamén estea como máis relaxada, que sinta menos presión a hora de compartir e abrirse. Non? É un contexto que moitas veces acolle dun xeito diferente e facilita que a persoa tamén se involucre activamente. Para aproveitar os beneficios que aporta esa aliada do proceso terapéutico que a natureza, xa hai quen organiza sesións dirixidas por psicólogos no marco de actividades ao aire libre, tanto individuais como en grupo ou mesmo para empresas. Para moitas persoas este tipo de intervención é moi beneficiosa porque sintense máis cómodas, porque sintense máis conectadas e porque os beneficios da natureza tamén reforzan. E de feito, pois hai varios anos que estamos traballando en Cataluña e agora xa hai orzamento público, conseguimos que dentro de hospitais públicos se financien este tipo de programas. Unha combinación de natureza e terapia que se ven realizando noutros países dende hai máis de medio século e que agora nos permite tamén aquí mellorar en benestar grazas á natureza. Ímonos agora a Vigo porque ali o Marisquiño ten un amplo cartel con deportes extremos de todo tipo, skate, BMX, todo de balde. Imos ata ali en directo, veña, con Andrea Otero. Que toca desta hora, Andrea? Pois as deportistas, as patinadoras están xa prácticamente listas porque agora nun Sintres, aquí neste skate park, vai dar comezo a semifinal feminina, pero é que hoxe temos unha extensísima programación con probas de todo tipo de deportes, como por exemplo, precisamente o skate, tamén BMX aquí nesta contorna da praia de Samil. Hoxe tamén un dos eventos máis agardados, un dos máis vistosos é o descenso de bicicletas de montaña por todo o casco vello da cidade olímpica ata a zona da Laxe, que o Marisquiño é xa todo un referente mundial da cultura urbana que cada ano atrae máis e máis xente. Temos outras actividades complementarias para toda a familia, para todo tipo de públicos, como por exemplo o mercado e tamén moitos concertos de balde. Arte urbana na súa máxima expresión nas rúas de Vigo, co deporte e a música como protagonistas, e tamén cos mellores deportistas do mundo. Mi nombre es Matías del Olio, soy de Mar del Plata, Buenos Aires, Argentina. Soy un skate profesional, deportista olímpico, noveno en el ranking mundial y ahora estamos en el Marisquiño, uno de los mejores eventos de España. Por hacer las semifinales, tenemos las prácticas ahora, hoy por la tarde semifinales y mañana finales. Chimpos imposibles, acrobacias aínda máis imposibles son as competicións das que están gozando os afeccionados do skate e do BMX. Es alucinante todo el evento, toda la música, el campeonato es genial, mogollón de skaters de todo el mundo y es fenomenal. Increíble, en realidad ya hemos sido como explorado por allá, estamos viendo los otros eventos que van a haber y todo increíble, sí. Bastante gente, cada vez más. Antes era más underground, pero ahora ya es más accesible a través de las escuelas deportivas, ya se da en colegios como actividades extraescolares y a través de escuelas. La verdad que es uno de los mejores eventos de deportes extremos del mundo. Yo viajo constantemente cada fin de semana a diferentes partes para poder hacer esto y la verdad que o Marisquiño, Vigo, la ciudad hacen un evento muy grande. Se están viendo niños que ahora ya llevan 4 años viniendo, ya son altísimos y cada vez van mejor. Y se ve que son niños que van haciendo circuitos, van a campeonatos y esto ya es una cita importante para ellos, vienen todos los años. Y de aquí se van a Holanda, a Dinamarca, a Estados Unidos y bueno, hay mucha competitividad porque hay muchos y hay mucho talento. E por suposto, a música non pode faltar co rap e DJs internacionais. Continuamos na busca da Orquestra Perfecta, o sea, a quenda da Cinema e da Marbella esta noite na Televisión de Galicia.
A Orquestra Marbella fixo historia e a Cinema transformou as verbenas galegas. Unha mestura perfecta de tradición e modernidade. De experiencia e revolución. Voces moi potentes que farán bailar a todo o público e un xurado profesional e exixente. Este sábado non será unha actuación máis. Será unha batalla entre dúas das mellores protagonistas da verbena galega, a Marbella e a Cinema. 3 novas voces pasarán á final para formar parte da Orquestra Perfecta. Iso ás 10, antes, xa saben que teñen cita, e hoxe nunca mellor dito, co Tarde Piaches. Hola, Silvia. Hola, David. Pois hoxe atentos todos e ti tamén, David, porque falaremos dunha relación. A relación non monógama. E iso que quere decir? Relacións abertas? Poliamor? Bueno, pois agardo de verdade que participen todos esta tarde en Tarde Piaches. Ademais falaremos da famosa eclipse, que están todos os galegos desexosos de que chegue o día 12. Con Xavier Fonseca, onde será o lugar mellor e con un oftalmólogo. Non o perdades. Despois do tempo. Moitísimas grazas, Silvia. Xa saben, Tarde Piaches despois do tempo. Ben, ata aquí o telexornal. Moitísimas grazas por acompañarnos un sábado máis. Se quedan agora cos deportes.